Pois sí, é que o ouro sitúase en máximos históricos e moito ollo porque a tendencia di que isto parece que ainda vai ir subindo, co cal a xente xa anda rebeirando polos caixóns da súa casa, polos armarios, a ver que peciñas de ouro ten, pois desto que nos regalaron na comunión, no bautizo, na boda, onde sexa, reunilas para vendelas. O que nos chama a atención, Alba, é que moita da xente que vai a vender precisamente esas pezas non quere cartos a cambio. Que é o que quere levar? Pois, Rocío, a min agora deixasme un pouco sorprendida, porque claro, eu pensando, se veñen vender o ouro, será porque queren cartos, non? Eu a resposta a esa pregunta non xa teño, pero precisamente por eso viñemos ata Granalla, esta xoería que está aquí por Pontevedra, a falar cun experto na compra-venda de ouro. Pasa por aquí o compañeiro, cuidado que a porta, un experto que eu creo que xa vos sonará, porque estuvemos, Marcos Pérez, boas tardes contigo, unha, dúas, tres, catro, xa non sei cantas veces estivemos contigo. Hola, sí, boas tardes, xa unhas cantas veces visitásesme nada, sempre é un placer falar con vos. Atendernos. Preguntábame por aí dende Plató. Sí. A xente resulta que non toda leva cartos cando vende ouro, entón, que leva xoias? Efectivamente, hai xente que me di que non quere levarse os cartos. Que o que quere levarse? Pois levarse ouro de novo, pero que se leva son lingotes. Mira ti, que xeitosos. Ouro puro para guardar e ter como inversión. E hai moita xente que agora mesmo está vindo por lingotes? Sí, agora pois a xente, esta febre de ouro, non? Que hai agora que a xente sabe que os precios están subindo e a xente pois quere telos para un futuro, ter aí uns cartiños guardados. Pois mira, Marcos, precisamente nós saímos á rúa para comprobar se a xente sabe que o ouro está tan alto e tamén se está vendendo ou non. Eu xa vos adianto de que algún que outro xa está facendo os seus movementos. No mundo no que a economía dá tantas voltas, hai quen busca no ouro un refuxio seguro. Será o caso dos galegos e as galegas? Imos ver. A ver, non sei se ti levas ouro en riba. No, a verdad que no. No, prefiero prata. No, non teño nada. Nada, pero nin esa xoia que regalan pola comunión ou cando es pequeno. Na miña casa non. Na túa casa non hai ouro. Nada. No. Ti prefires fantasía? Prefiero, y tengo algo de oro, pero no me gusta. A mí me gusta mucho el oro, eso te lo puedo decir. En xoias ou despois teno na casa guardado? No, algún auxiño sempre hai, siempre ¿no? llevo algo. Hoy no, pero siempre llevo algo. Me gusta mucho el oro blanco. Nosotros non manexamos porque non sabemos nin que é casi. Non o veo nunca. Está moi escaso. Está escaso. Sí. O sea, pero non ten nin ese que vai quedando na casa dunha herdanza ou algo deso? No, ali na casa de herdanza había vacas, agora xa non hai ninguna, pero ouro nada. E de ouro nada? Nada. Pero teno por un pouco por herencia ou como inversión? Non por herencia. Por herencia. Sabe vostede que en tempos de crise económica pois é unha aposta segura, un valor seguro, non? É un valor seguro sempre. E está disposto a vendelo agora ou vai agardar por si las moscas? Estás con isto de que sempre valdrá máis, hai o test. Sabe que é un valor seguro en tempos aí de crise, que eso está agora subindo moitísimo o seu prezo, case duplicou o precio que tiño ano pasado. Yo recuerdo cuando mi padre me hizo el primer regalo, que ya fue de aquella... O sea, que xa hai moitos anos que se sabe que o ouro... Sí. Pero tes na casa guardado algo? Sí, da miña boa e dos meus pais. Non, eu xa vendín casi todo. Non me diga, eras que xa vendeu? Sí, pa que na casa. Eu creo que se gardas ouro, xa gardalo en ouro, sí. Porque, non sei, é máis fácil de quizáis de gardar que uns cartos. Vendín e non mo pagaron tampouco moi ben, Non, foi xa hai tempo. Pois hai 2 anos, máis ou menos. Igual se vende a pulseriña, igual lle dan carto, No quere vender. Non la quiero vender. Nada, non penso venderlo tampouco. Non. Por ahora nunca se sabe, que de repente necesito unhas pesetillas, teño que vendelo. Non, necesitaba naquele momento e vendino. Era así, tampouco non hai problema de que ellos rouben. Non, poden entrar que non van a encontrar nada. O sea que estás aí pensando en facer algún trámite con ouro? Ouro e inmobiliaria. Sí. No que hai que